instituciones. Hola, buenos días. Soy representante de la Federación de Ensino en Pontareas, la Federación de AMPAs de Ensino. Bueno, estamos aquí, unha representación deso, e tamén son concelleira do Bloque, por moita razón, sobre todo polo ensino en Pontareas, en España en xeral, en Galiza, e tamén, bueno, polos recortes e polas políticas que están a facer desde o Estado, incluso desde Galiza, desde o poder de Galiza.